Mamá, que sentiche a primeira vez que me viche? A primeira vez que te mirei os ollos, aparte de que te vin guapísima e grande, se tin unha felicidade inmensa, que conste que tiña moito medo, quizás a primeira vez, ao parto. A primeira vez que te vin, pois logo, non sei, aferreime a ti por problemas que había e para min, non sei, nese momento me parecía que ibas, o sea, non te quería perder, nunha palabra. Ai, muller, moita ilusión, porque eras miña filla e o cariño que te tiña. Vin unha criatura grande, loira, moi fermosa. Lembro-te de un pelo negro, bastante largo, moi morena. E para min eras unha cativa moi guapa. Para min non había outra máis guapa no mundo. En fin, unha cousa que eu non sei, serán todos así, pero eu naquele momento era unha sensación que tiña que non sabería explicar, ou non sei. Unha cousa que está por encima dun, eu creo, vale. Levábate sempre comigo, se iba a donde fora. Se íbamos a comida das vacas, pois levábate. Se iba a lindai, pois levábate tamén, e se era grande. E eu non tiño máis que contar. El que quiera café que se siente. Queres que te des? Nada, vale máis o viño. Verdad? Sí, Ten máis de viño. miña vai máis de viño. Máis de viño. Eu era de coña. Non o coñecías, o licor de Allariz? Mira, porque se miras o nome, é ao revés, Ciral. E colleron e enterraron unhas botellas aí por encima da casa, aí na horta. Sí, porque decían... José, non sei. Pero eu recordo unha vez que fóramos a Cedeira, non sei, viña a María da Masa. E paramos ali en Pantín. Ti falas de crema de orujo. Vale. Claro, Crema de orujo. é unha, claro, que era máis tostada. A que diste que... Parece... Aquel día tuve suerte, porque puideron... E como era? Para a ginebra era boa para que? Para a dor de barriga? Pero ese era así, Eu tiña outras ilusións, outras de tires. O que pasa que é o que decimos, daquelas mulleres non podías tampouco... Encima non podías falar moitas veces, non podías... Tiñas que oír e calar e non había máis, pero bueno. Eu coa miña filla tuven que luchar máis ben sola. Porque mamá non valía para eso. A miña ilusión era de que estudiaran. A min parecíame que os mundos que iban mellor, que estudiando
que non había os problemas, comprendesme, que se solucionaban, Penso ou non que- sei, e eu tuve unha filla que calquera fillo dos que tes che debemos moito. Considérote unha nai moi sacrificada, que o deches todo e que penso que terías que ter disfrutado máis da vida. Mira, outro día deron por a tele a festa da queimada en... non sei, bueno, non sei onde. En Baña. Sí. Ai, sí. Perdón, un momento. acordaba que Que fucha ayer e que trouxe isto, porque eu trouxera, pero xa hai moito tempo non podía ser. Xa me acordei. Me gusta o que fas, me gusta como pensas, me gusta como razoas as cousas. Non me gusta a tua habitación como te recollí. Veixo xa as túas cousas, ao mellor que a mí non me gustaría, o sea, que eu non faría, pero cada un, eu fixen as miñas, saliran boas ou burradas, ou que sei, tampouco me quero meter na vida dos fillos agora. Eu vexo-te moi cambiada do que fuchi. Claro, despois fuche medrando e agora vexo-te que non é esa que fuche. A túa cara cambiou.
eso, que nunca escoitei a bisabuela decirle a abuela que a quería. Que tampouco che dixo a abuela a ti, que creo que non che dixo todo o que sentía, que se lle quedaron cousas por decirche. E despois do noso, pois, aínda que non nos digamos directamente que nos queremos, pois eso, que te quero.